Resolver no século XXI os erros do século XX. Ese é un dos motivos polos que naceu esta iniciativa. Unha acción da Deputación de Pontevedra centrada no consumo sustentable e no comercio xusto, en a que se puseron hoxe á venda produtos respetuosos tanto co medio ambiente como coas persoas. Temos que ser conscientes de que os países desenvolvidos somos ricos gracias a facer que outros países que se consideran do tercer mundo e non son do primeiro mundo, pois vivan na pobreza. Nos usamos as materias primas de outros lugares do mundo para enriquecernos, empobrecendo a eses países. Polo tanto, facemos un comercio injusto, un comercio que non ten en conta onde se produce a materia prima. E iso tamén o temos que sacar das nosas vidas. Estes postos de venda de degustación estaban enmarcados dentro da Semana Mundial de Acción polo Clima, unha semana na que a Deputación de Pontevedra organizou diferentes actividades co obxectivo de reeducar a sociedade, intentar implicar a todas as administracións e conseguir construir así un mundo diferente entre todos. Non podemos continuar así, e hai moito de compromiso institucional, pero hai moito de compromiso social. Hoxe lle queremos facer un chamamento á provincia de Pontevedra, a todas as nosas veciñas e veciños. Si somos capaces de cambiar como vemos o mundo no que nos educaron, polo tanto, reeducarnos, seremos capaces de construir outro mundo diferente, pero sobre todo moito mellor. A presidenta da Deputación non quiso pasar por alto a gran implicación das mozas e mozos pontevedreses nesta Semana Mundial de Acción polo Clima. A senda da institución provincial neste eido continuará mañá coa instalación na avenida de Montero Ríos de stands informativos sobre a campaña de experiencias sostibles. O lema desta actividade será Kilómetro Cero.